Lois Romero, Iván Alonso e Diego Enjamio convértense nas primeiras fichaxes do Boiro para a campaña 2025-2026. Son as primeiras incorporacións para un equipo que buscará mellorar os resultados desta temporada. O Club Deportivo Boiro comeza a dar forma á plantilla do curso 2025-2026. Lois Romero, Iván Alonso e Diego Enjamio son as primeiras tres fichaxes dos de Barraña para unha nova temporada na terceira Real Federación. Coa incorporación de Romero pódese dar case por pechada a portería. A renovación de Borja Rey e a saída de Juan Pérez ao Puebla deixaban o posto de segundo goleiro libre, que ocupará o xa exporteiro do Flavia. Formado nas categorías inferiores de Celta e Conxo, a súa experiencia senior repártese entre Baliño e o propio Flavia, onde o ano pasado disputou 9 partidos. O lateral esquerdo queda coberto coa volta á casa de Iván Alonso. O xoven carrileiro de só 21 anos formouse no Club Deportivo Boiro, chegando a figurar noa convocatoria do primeiro equipo no curso 2022-2023. Procede agora do Sigüeiro. Un dos perfis máis destacados é o de Diego Enjamio. Con 30 anos recala en Barraña para chegar experiencia ao medio campo boirista. Formouse nas inferiores do Deportivo da Coruña e a súa carreira pasou por Bertamiráns, Arzúa, Lebrijana, Arosa e Lalín. Procede da capital do Deza logo de disputar 37 encontros o curso pasado, sumado 3.300 minutos e sendo peza fundamental dos lalinenses.